O Concello de Noia traballa na realización de melloras no centro urbán e as parroquias. Nesta liña están inmersos agora na remodelación da Praza das Américas. O Concello de Noia traballa na remodelación da Praza das Américas coa finalidade de mellorar o tránsito na zona e reordenar o estacionamento. Entre as actuacións que se están a desenvolver cabe destacar a reducción do perímetro da rotonda que axilizará a circulación de vehículos de maiores dimensións. Tamén se vai habilitar unha zona para a parada do autobús e unha reordenación do estacionamento. Actuacións que se están desenvolvendo na Praza das Américas que vai a supoñer unha remodelación nese conxunto de instalacións, unha remodelación para habilitar unha zona de estacionamento dos autobuses sin que limite o tránsito no momento que se está producindo a carga do transporte escolar ou de outro tipo de autobús ou vehículo que poida desplazarse sin interferir no sentido de circulación dos vehículos dentro desa glorieta. Redúcese o diámetro da glorieta para precisamente facilitar ese tránsito, para reordenar o estacionamento. Dende o Concello de Noia xa se realizou tamén unha actuación de mellora na zona lindeira á rotonda, onde se estableceron varias prazas de aparcamento. Fixeron unha serie de actuacións nese mesmo entorno que mellorou significativamente digamos, as inmediacións do garaxe Chicho, habilitando zonas de estacionamento, habilitando beirarrúas, colocando novas luminarias que permitiron mellorar a imaxe de un entorno que estaba degradado, que tiña carencia de iluminación, incluso, bueno, pois que ofrecía un aspecto desagradable no aspecto visual. Agora está pavimentado e correxida xa parte desa actuación, con esta que se vai a desenvolver no conxunto da Praza das Américas, pois vai a supoñer unha mellora estética significativa e unha mellora funcional. O proxecto realízase en colaboración coa Consellería de Infraestructuras, que o financia nun 70% e a cantidade restante o Concello noiés. Supera os 80.000 euros. Esta non é a única acción de mellora que o Executivo noiés está a realizar nestes intres no municipio. Son actuacións que se irán rematando ao longo das vindeiras semanas, ao igual que a adquisición dun novo vehículo para a Policía Local, que está en proceso de licitación neste momento, ou unha serie de melloras en camiños rurais como os relativos á parroquia de Argalo, para a conexión dende Argalo ata Beiro e Becollo, cunha mellora da pavimentación e da capa de rodadura, que terá despois continuidade ata o límite do término municipal de Noia na confluencia co Concello de Lousame, e tamén outra serie de melloras en camiños rurais que se van a desenvolver na parroquia de Santa María de Rom, en Vilaverde, Paradela, na conexión hacia Santa María de Rom. Por tanto, estas actuacións que se verán desenvoltas ao longo dos próximos meses pois van a supoñer que tanto no ámbito urbano como no ámbito rural o Concello de Noia pois poda beneficiarse dunha serie de melloras tanto a nivel viario como de seguridade viaria, como seguridade para os peatóns e, sobre todo, mellora da accesibilidade. Todas estas obras redundarán nunha mellora da vila de Noia.